a canseira, meus fillos. Contan que moi cerca da parroquia de Paraisás, envolto na maxia que encerra a xuventude, escoitábanse cancións que viñan envoltas no vento, traendo consigo o amor e o desamor das vírxenes preñadas. Era ali na casa de Antón da Pousadela onde as meigas e as bruxas morrían de envexa sentadas nas vigas daquela corta xeitada como un fiadoiro. Escoitaban as loubanzas, cantigas e contos que ninguén cree, por boca dunha morea de rapazas que, arremuiñadas como novelos, esperaban os asubíos armoniosos daqueles que asemellaban ser príncipes cargados con centos de alforxas cheas de panos de 1000 cores. A roca non paraba de xirar entre risas consentidas. O fío nas súas mans camiñaba con esa axilidade que ofrece a ledicia, ata que unha delas levantaba a cabeza e agarrándose ao peito decía: Coitado, ven un que cantaró. Somos interpretados. Contestaba aquela que o son que ali chegaba como atraído do ceo eralle familiar e sospiraba por el. E así chegaban os mozos cos acordeós, cos tamborileiros, coa súa gallardía e o fiadoiro estoupaba en risas. Risas enfeitizadas, risas engaioladoras, risas e risas e risas.
O que nos dice Chumino por aí. Estaban os camiños, non pasaba a buscar. Pasaba a buscar. Non pasaba a buscar. Madre, que